Bueno, Ramón Gómez, bo día, estamos nas piscinas, falta pouco para abrilas, como van as obras? As obras van ben, dende que as empezamos. Houve un problema ao principio, fixes unha memoria, un proxecto do que é o cambio de playa da piscina, pero houve un problema cos sobrecostes. Xa o tiñamos planificado, xa o tiñamos de meses, pero houve que retocalo, porque claro, houve un sobrecoste sustancial na subida dos materiales. Logo despois digamos, o tempo do empresario que nos contratou a empresa constructora pensaba terminar nun plazo unha anterior obra, a cual se dilatou, por eso, pero se tardou en empezar. Unha vez que se empezou, os plazos son os previstos, sempre e cando tamén agora poa aplicación do formigón impreso pois nos permitan as condicións meteorolóxicas. Non hai nada. Estamos a día 20, cando pensades que... Home, o tema da apertura das piscinas é máis cousa de Rafa, pero tiñamos contado a principios do mes, non? A previsión sempre foi máis ou menos o día 1 de julio. Ese fin de semana. A previsión sempre foi o día 1 de julio, tamén tendo en conta que aquí ao mellor fóramos un pouquiño máis sobrados de tempo. En principio a obra está para rematar este venres, deberían de ter xa rematado, pero bueno, quedaríannos ainda todos os detalles, que é a limpieza do vaso, andaremos aí. encher a piscina, que leva uns cuantos días, entonces vamos a depender bastante das condicións climáticas que nos deixa a nos rematar de limpiar e que les rematen no plazo que é este venres. Como vai ser a apertura este ano? Hai algunha novidade, diferencia respecto a outras tempadas, outros veráns? Bueno, a diferencia é que este ano o Concello, gracias aos traballadores da piscina climatizada que se implicaron co Concello, digamos que a gestión da piscina vai ser municipal, menos o bar, que está a concurso, que creo que abrimos o lunes da semana que ven, abrimos a licitación do bar, e o resto vai ser todo con personal do Concello. Os prezos van variar moito respecto a outros anos? Están estudiando, posiblemente suban o que é o IPC do 6%, que, bueno, ainda estamos a mirar a ver se subimos ou mantemos os prezos do ano pasado. Pero se pode asumir esa subida. Moi ben, moitísimas